tal? Hola. Hola, Ali, que non te saludei. ¿Qué tal? Hola, María. Van a limpar el micrófono. Intervención. Vale, vale. Sí. Vale. Pues las ponéis en principio para dar sensación por lo menos de seguridad. Desde que avisen, vai avisar ali compañía de realización de gravar, hai un desfase de 20 segundos, xa vos avisa el para poder empezar. Porque hai que esperar, porque empeza a retransmisión un pouco máis tarde, leva un pouco de uns 20 segundos, máis ou menos, Pues nada, de retardo. decinos, ven. Avisa el, dá a señal. Xa podo quitar isto, non? No, eso es para jalar. Despois de cada intervención, a señora da limpieza vai limpiar o micro, o sea que contade con eso. Quen é o avisador? Ah, depende. Pero está sin confirmar, Menos mal que en directo, se for nunha película, repetíamos un montón de veces como mensaje de rei. Ali. No, Ali. vale. ¿Qué te iba a decir yo? ¿Está bien de luz? Que no veo muy bien. Vale, cuando quieras, están esperando. Contado un chiste, polo menos. Sí, a cerveza. Unha cerveza. Vale, empezamos. Ben, pois bons días a todos e a todas, benvidos e benvidas a esta roda de prensa, tanto os que estades aquí presentes, e que é un placer volver a vervos, como tamén os seguidores que siguen esta retransmisión en directo, que ofrecemos a través da canle de YouTube dos Servicios Audiovisuais da Diputación. E como poden observar, pois me acompañan neste acto a voceira e diputada de Promoción do Territorio, Réxime Interior e Turismo, de Pilar García Porto, o deputado de Promoción Económica e Social, don Pablo Rivera Capón, o secretario xeral da Confederación de Empresarios, don Jaime López, o presidente da Asociación de Comercio, don José María Seijas, o presidente da Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería de Lugo, Cheche Real, e tamén o presidente de Agesti, José María Bourio. Bueno, as primeiras palabras ten que ser para dar as gracias por aceptar esta nosa invitación para participar nesta roda de prensa, que para nós é imprescindible ir da man do tecido socioeconómico da provincia, sobre todo nestes tempos tan convulsos e tan difíciles que nos toca vivir. Hoxe presentamos a campaña de promoción da provincia que impulsamos dende a Diputación de Lugo, pois para axudar en todo o posible a reactivar dunha maneira estable e dunha maneira eficaz pois tanto o comercio como a hostelería, o
turismo e, en xeral, o conxunto de sectores productivos da nosa economía. Para que? Pois para sair o máis rápido e da mellor maneira posible da crise provocada polo coronavirus. Desenvolveremos esta campaña baixo a marca En Lugo Sí, que eu creo que é acertada, unha marca que simboliza ou reflite todos os valores e todas as fortalezas que ten a provincia de Lugo como un lugar seguro, un lugar de confianza, de calidade e tamén para oportunidades. Un lugar seguro, un lugar de confianza e de calidade e de oportunidades pois, para comprar, para mercar, para consumir, para o lecer, para as vacacións ou para emprender, porque é moi importante o emprendemento. En definitiva, a campaña En Lugo Sí, con esta campaña a Diputación busca revitalizar o tecido económico da provincia e con elo o emprego e, sobre todo, todas as pequenas e medianas empresas, as microempresas, os autónomos, que son, en realidade, a verdadeira columna vertebral da nosa economía. E queremos que a cidadanía, empezando polos propios veciños e veciñas da provincia, aposten polos negocios de proximidade, polo pequeno comercio, o comercio local, polas tendas, polos bares, polos restaurantes, polos establecementos turísticos, polos produtores, polas empresas do barrio ou do pobo de cada concello da nosa provincia. Coa posta en marcha desta campaña cumprimos co que eu mesmo lles avancei aos axentes económicos e sociais hai pouco máis dun mes. Entre eles estaban as persoas que hoxe nos acompañades aquí, o secretario xeral da CEL, o presidente da Federación do Comercio, o presidente da Federación de Hostelería. E naquele intre falamos de facer unha acción na fase de desescalada e creemos que é o momento para impulsar esta importante campaña na que concluiremos en toda unha serie de accións dirixidas, por unha banda, aos propios negocios, aos traballadores e profesionais dos sectores productivos, para dotarlos de ferramentas que precisan para facer fronte á denominada nova realidade. E, por outra banda, accións dirixidas á ciudadanía, difundindo, como decía, os valores e as fortalezas da nosa provincia, do noso tecido productivo, para xerar confianza e reactivar a demanda. De maneira inmediata, poñeremos en marcha un programa formativo online pensado para apoiar os negocios e os profesionais do comercio, os profesionais da hostelería e do turismo, na aplicación de medidas de prevención e de medidas higiénico-sanitarias e para que o fagan, ademais, garantindo a comodidade e o benestar do cliente, é dicir, para mostrárselles como orientar esas medidas para que non resulten incómodas para os clientes que, ao final, son os que temos que tratar ben para que consuman e para que volvan, non? Sobre todo que volvan. Este programa formativo, que eu diría que moi especializado, terá 300 prazas e será para os negocios dos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes, en tanto que a capital, o Concello de Lugo, xa ten o seu propio programa. Pois ben, a Diputación entregará un diploma que acreditará que os negocios participantes realizaron esta formación e son, polo tanto, establecementos seguros. Porque a seguridade, non nos olvidemos, vai formar parte do futuro inmediato con unha importancia moi alta. Se a xente se sente segura, saldrá, consumirá, mercará, e se non nos sentimos seguros, pois vai ser máis difícil. As inscripcións abriránse o vindeiro luns, día 1 de xuño, e o curso comezará o día 15. É moi importante que se actúe ben, e que se actúe ben desde o principio, para que a sociedade gañe esa confianza, e saia a mercar, saia a consumir, e a pasar o seu tempo de lecer, as súas vacacións, nos negocios de proximidade, tanto de comercio, de alimentación, de hostelería, como de turismo, da nosa provincia, sabendo que están nas mellores mans. Ademais desta acción formativa no marco da campaña de promoción en Lugo Sí, avanzo vos tamén que organizaremos uns encontros online
de análise e de debate sobre a situación e o futuro do comercio, da hostelería e do turismo, e das datas e dos contidos pois daremos conta próximamente nos vindeiros días e que serán coordinados, se eu podo decir, pola delegada diputada de Turismo, doña Pilar García Porto. Para rematar, gustaríame recalcar de novo que mantemos unha constante comunicación co tecido social e económico da provincia para escoitar as súas necesidades, escoitar as súas preocupacións e para desenvolver accións como esta, a campaña en Lugo Sí, que favorecerán, baixo o meu punto de vista, así o creo polo menos, que de maneira moi importante van a contribuir á reactivación da demanda dos nosos sectores productivos e, polo tanto, da economía e do emprego. Neste sentido, dende a Diputación queremos agradecer unha vez máis a colaboración da CEL, da Federación de Comercio, da Federación de Hostelería, porque é un programa deseñado en colaboración cos seus destinatarios, escoitando as súas demandas e tendo en conta as súas achegas e tratando de conseguir algo que sexa útil para todos. O dito de que os problemas superámolos xuntos, moi comentado nestes tempos, non é para nós unha fórmula, nin é para nós unha frase baleira, é o obxectivo. Así que sabemos que a principal fortaleza desta provincia é precisamente a capacidade de diálogo, a capacidade de colaborar do tecido social e económico cos responsables públicos. Moitas gracias a todos e deixolle con Cheche Real, presidente da Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería. Bueno, bo día. Gracias, presidente. Gracias polas túas verbas. Gracias á excelentísima Diputación Provincial tamén por este convenio de colaboración. Gracias aos compañeiros José María al cuadrado, Jaime. É moi importante esta colaboración que viñas nomeando agora, porque nunha situación como a que nos estamos atopando agora, de perigo para a saúde, polo menos o sector da hostelería e o turismo necesita retomar novamente esa confianza que os seus clientes, que a sociedade volva a retomar esa confianza que había de asistir, de chegar aos nosos establecementos, ben sexan casas rurales, restaurantes, tabernas, mesós, hotéis, etc. Para iso necesitamos unhos protocolos, porque esta é unha situación, aparte de difícil, nova, é unha novidade, e temos que saber como actuar para crear ese clima de confianza. E a través de formacións deste tipo, como a que vai impartir a Gesti, tanto a Federación de Comercio como a nós, pois podemos chegar a conseguir esa confianza, non? Hai unha pequena experiencia, porque xa, como decía o presidente, vimos facendo este tipo de formacións no Concello de Lugo. Agora, estendelo á provincia, pois é un éxito, e, ademais, o meu agradecemento por esa sensibilidade, por isto que acabo de decir, de chegar a conseguir ese clima de confianza entre a sociedade e os establecementos de hostelería. Pola miña banda, nada máis, como anécdota vos contarei agora mesmo que veño a súa delegación de goberno, reunímonos diferentes hosteleiros de toda a provincia, e con respecto a isto que estamos a falar, a veces a falta de saber actuar ou como se actúa, pois está habendo algún problemilla con xente, por exemplo, que limpa as sillas ou as mesas, as sillas con lexía, auga lexía, e estánse detectando casos e protestas, porque a xente, a roupa sae marcada. Moitísimas gracias, presidente, moitísimas gracias á Diputación Provincial de Lugo por esa sensibilidade, repito.
Moitas gracias, Cheche. E agora dou a palabra a José María Seijas, que é o presidente da Federación de Comercio. Buenos días, presidente, diputados, Cheche, Jaime, José María, compañeiros. Eu quero tamén agradecer á Diputación esta actuación que se presenta hoxe. Como ben decía o presidente da hostelería, estamos pasando uns momentos difíciles, tanto o comercio como a hostelería. É algo novo que temos que adaptarnos. E, bueno, polo que estamos loitando neste momento, o comercio é por ofrecer ese grado de confianza aos nosos clientes, aos nosos consumidores, que entren tranquilamente nos comercios sin esa duda de que se estará ben desinfectado, se estará limpo, se estará contaminado. E esta actuación pois vai nos axudar moito a ofrecer esa confianza. Como decía tamén o presidente, xa en Lugo estamos desarrollando esta actuación. Creo que superamos xa máis de 200 comercios en este momento no Concello e eu espero que todos os comercios dos concellos da provincia de Lugo pois que se apunten a esta actuación porque é polo noso ben. Simplemente agradecervos de novo esta actuación e, bueno, é que non seña a última, temos que seguir traballando porque eu lía hoxe pola mañá unha estadística de que decía que no comercio vamos tardar polo menos uns 24 ou 26 meses en coller o ritmo normal. É moito tempo e necesitamos todas as axudas. Ben sabedes que o comercio, a hostelería, é o que dá vida nas vilas, nas ciudades, e que se non hai comercio, pouca vida nos queda. Por lo tanto, moitas gracias e vamos a seguir todos xuntos traballando. Gracias. Gracias, José María. Non che quepa duda que seguiremos traballando da man dos sectores productivos da provincia de Lugo. E xa, finalmente, lle dou a palabra ao presidente, secretario xeral da CEL, o amigo Jaime López. Ten a palabra. Bueno, pues buenos días a todos, presidente de la Diputación, diputados de área y compañeros de la lucha empresarial que estamos aquí y fundamentalmente dos sectores que son los que se ven más afectados por la situación excepcional que estamos viviendo. Ante una situación excepcional como esta, yo lo que tengo que remarcar son dos mensajes. El permanente contacto, en este caso con el presidente de la Diputación, que ha estado permanentemente preocupado por la situación de los empresarios, respaldándonos en todo momento, y tener un presidente que está realmente preocupado por lo que le pasa al tejido económico de su provincia es lo más relevante, ¿no? Y luego también mandar un mensaje de tranquilidad y de confianza desde el punto de vista siguiente. Las empresas de la provincia de Lugo, con la colaboración que ya mantenemos desde hace tiempo con la Diputación, han permanecido con las exportaciones en niveles máximos durante estos 2 meses de la pandemia, donde no había una fase de desescalada. Hemos exportado, mediante el certificado de origen que expedimos en la Cámara de Comercio, tenemos un contraste de que nuestros sectores potenciales, como el agroalimentario y el sector de la madera y otros sectores alrededor de ellos, han seguido exportando, con lo cual nuestros empresarios han aguantado el tirón. Y aparte de aguantarlo, tenemos que decir que los datos desde el punto de vista de se afectan fundamentalmente al sector de hostelería, al sector de comercio, como no puede ser de otra manera, pero el resto del tejido productivo de Lugo sigue trabajando y esos dos sectores para nosotros son fundamentales. Y por mi parte nada más. Muchas gracias. Pues gracias, Jaime, gracias aos tres intervintes e damos por rematado o acto, salvo que algunha pregunta que queira desfacer desde os medios de comunicación. Bos días, non sei se escoita. Sí. Bos días, traslada a Radio Galega unha pregunta, en primeiro lugar, ao presidente, unha valoración xeral da situación de Alcoa, logo de que trascendera nas últimas horas pois unha noticia que podía apuntar a un posible peche da planta de aluminio. Bueno, pois moitas gracias. Bueno, pois de momento,
as informacións que trascenderon, polo menos nós non temos a confirmación de que vayan a ser así, e ademais espero que non se fagan realidade, dado que neste tipo de situacións estes procesos teñen tiras e afloxas, teñen vaivenes, e eu espero que isto non se chegue a concretar, non se faga realidade. Si desgraciadamente se chegara a confirmar, sería unha moi mala noticia, sin duda ninguna, para a provincia de Lugo, e a Diputación estaría, desde logo, cos traballadores e cas traballadoras e cos concellos da comarca da Mariña, para reivindicar o futuro dos veciños e das veciñas da Mariña Luguesa e que afecta ao conxunto da provincia de Lugo. E, por tanto, a Diputación non vai quedar impasible nin pode permanecer ao marxe. Sería, si isto sucede, si se confirman as malas noticias, sería a proba clara e palpable de que a empresa estivo xogando con todos nós, dado que é unha decisión de moito calado, e iso non se toma en moi pouco tempo, non se toma en 4 días. E para mí isto obedecería máis a unha política de interese económico, pero tamén de interese xeoestratégico que obedece a outros intereses. Por outra banda, dicirlle á Xunta de Galicia que se acabaron as fotos, a hora das fotos acabáronse, fotos baleiras de contido, porque eu non conozco ninguna proposta seria que se haya feito para solucionar o problema da Alcoa, e que hai que poñer en riba da mesa os intereses de Galicia, que son os mesmos que os nosos, neste caso na provincia de Lugo, os mesmos dos traballadores e os mesmos dos concellos. E quero dicir ao presidente da Xunta, o señor Feijóo, que debe tomar exemplo do goberno vasco, xa que vamos ter as eleccións cos vascos, pois que tome exemplo do goberno vasco no relativo ao apoio das empresas estratégicas do noso país, porque ali sí que o están facendo. E, ademais, podémolo facer cando temos todos os anos millóns e millóns de euros do IGAPE que non se aplican, que non se aportan ao tecido productivo galego. É o momento de facelo e de poñer solucións encima da mesa. E polo que respecta ao Goberno de España, dicirlle que é necesario ese regulamento electrointensivo que permita ás empresas que operan en España ter unhas condicións semellantes ao resto de Europa, e que se ese regulamento pode ser acordado con todos os sectores implicados, por moito mellor. Pero que necesitamos ese regulamento. E tamén lle pido ao Ministerio de Industria que analice o entorno económico, mellor dito, entorno económico, o retorno económico de axudas que se lle deron á empresa e que, polo que eu teño entendido, en moitos casos non serviron para cumprir os obxectivos, é dicir, non aplicou esas axudas no que se comprometeu. Por tanto, que mire ao mellor, xa que se dan ese paso, polo menos que non leva demais o noso diñeiro. E pídolle tamén ao Goberno de España que estudie a posibilidade de entrar no accionariado deste tipo de empresas, por certo, como están estudiando outros países europeos, como Francia ou como Alemania, que están reforzando un sector público de empresas estratégicas, que neste caso sería para o Estado español. Por tanto, eu creo que destes casos tamén temos que aprender. Temos leccións positivas, sacar leccións positivas para o futuro. E, sobre todo, que cando haya xente que especula con a deslocalización de empresas, non lle importa perxudicar a provincia e a territorios ou a comunidades autónomas, como o caso de Lugo, da Mariña Luguesa ou de Galicia, pois polo menos que non lle saia gratis e que non o teña fácil, telo un pouquiño máis difícil. E iso é o que eu lle diría, neste caso a Televisión de Galicia, para todos nós,
para a empresa, para a Xunta e para o Goberno de España. Moitas gracias. Esta pregunta tamén a fai a Radio Galega Extensiva, a Federación Galega do Comercio e a CEL, os representantes que están aquí hoxe. Bueno, pues contestando la pregunta, no puedo hacer más que ratificar las palabras que ha trasladado el presidente de la Diputación, porque las tenemos que suscribir al 100%, ¿no? Y además estamos viendo que aquí no hay pelea de partidos, todo lo contrario, hay una pelea por la provincia de Lugo y por su economía. Representando como represento al empresariado de esta provincia, tengo que decir que Alcoa es una empresa que es una multinacional, que no tiene corazón, y esas empresas que están alejadas de nuestros territorios tenemos que tener un especial control y sensibilidad sobre esta situación, porque nos puede dejar un problema importante en la Mariña, que es una de las zonas más productivas de nuestra provincia, afectando a muchísimos trabajadores, empleos directos e indirectos y empresas auxiliares que trabajan para esta multinacional. Hemos de ser muy vigilantes, hemos visto las maniobras que han ocurrido ya en La Coruña y en Gijón y tenemos que estar pendientes. Yo tengo una cierta tranquilidad en el sentido de que el problema electrointensivo estará muy pendiente de lo que también el presidente de la Diputación está diciendo en este momento, que es ese control sobre la actuación del Ministerio, porque es una empresa que hoy es muy importante para la provincia de Lugo. No podemos olvidar tampoco esa infraestructura portuaria que se le ha concesionado a esta empresa hasta el 2023, eso está ahí, ese periodo, y tenemos que estar muy pendientes también de una balsa de lodos que hay en esa localización, que si se van, vamos a ver qué ocurre con ella, porque puede ser un problema medioambiental muy importante para nuestra provincia. La tranquilidad de que tenemos al presidente de la Diputación y a otros representantes políticos peleando por esta cuestión que no es baladí. Bueno, por reiterar as gracias e dar por finalizado este acto, espero que todo vaya ben e, como decían os presidentes dos distintos sectores productivos e da CEL, estamos aquí para seguir colaborando e que a provincia de Lugo teña o menor impacto posible ou salgamos o mellor posible da situación na que nos atopamos. Moitas gracias a todos. Con maquillaxe este. Con maquillaxe.